A historia que veredes a continuación non é de fadas nin de princesas, é da vida real, unha historia difícil, en ocasións moi dura, pero unha historia da que aprendimos todos os que nela aparecemos. Agora, soamente, abrid os ollos e deixadevos sorprender. Esta é a miña irmá, naceu co novo século, quizáis por iso é especial. Cando chegou ao mundo eu só tiña 5 anos. Atopábame na casa coa miña avoa, agardando impaciente. Lembro tan pequeniña, tan indefensa, eu estaba contentísima. Acababa de ter unha irmá. Mamá ensinoume entre salouco. A miña ignorancia e inocencia fixéronme crer que esas vaguas eran de felicidade. Ata que comenzaron os choros de ano, os ingresos, as probas médicas. Foi entón cando os meus pais me explicaron o que estaba a suceder. Ana viñera ao mundo para interpretar o seu mellor papel neste inmenso escenario de loita. Da personalidade de Ana creo que me gusta todo, porque é unha nena super curiosa, alegre, divertida, simpática, atenta. Unha trapalleira. Es trapalleira. No es. Unha nena cariñosísima, sociable con todo o mundo. Siempre es muy alegre, casi nunca está triste, muy impulsiva. Sí, é moi boa, eh? Moi boa, moi boa. Que fala máis cos maiores que cos pequenos. Mira, Ana es una niña que se relaciona con todo el mundo, que saluda, que pregunta cuando no sabe. Ela intenta falar con todos porque ela é unha nena super sociable. No, entiende. Entende, pásase de entender. É como un miembro da familia máis. O embarazo de Ana, pois, foi un embarazo totalmente normal. A matrona todo estaba ben, o sea, non había ningún tipo de problema ou que asegurara que iba a haber algún problema. Observan que hai que encontran algo que non é normal, no? O sea, que había como un sufrimento fetal. Entonces deciden que me van a poñer a dar a luz, e dicir, de feito, eu fun a monitorizarme sola, quero dicir, pa que íbamos ir todos, no? Ese día, 9 de junio do 2000, ela nace ás 4:30 da tarde, 4:25, creo, pequeniña, o sea, 48 centímetros, 2 kilos 750. Entonces, bueno, para parir, suficiente, eh? Pero todo en un principio, pois, moi normal, no? Xa de noite, observolle que ten notolle algo diferente. Os bebés normalmente non suelen ser moi lindos, no? Pero esta, pois, era linda, o sea, viña así toda redondiña, moi. Cando chora, a grito pelado, que empezou a chorar, eu lle noto algo distinto na súa boca. Que pasa aquí? Evidentemente, eu sei que ela, se non se formou, iso non se lle vai a formar. E ao día seguinte, pola mañá, pregunto. Entón ven unha pediatra: "La niña nace con una dificultad en la zona de la boca". Unha dificultad de que? Ah, pois eso é unha fisura palatina. Eu non tiña nin idea o que era unha fisura palatina. Mira, la fisura palatina es una malformación de nacimiento congénita normalmente, que es una apertura en el paladar superior, un paladar blando, que está comunicado entre nariz, oídos y garganta. Pero que é iso? Ah, nada, eso ten o paladar aberto, eso solucionase con cirugía. Quedeime, oh, como que ten, que é iso? Xa quirófano, no? Que pasa aquí? En realidad, cando nos explicou o tema, pensamos que iba a ser chegar á Coruña, porque en Ferrol non hai cirurxía pediátrica, que lle iban coser o paladar e que xa nos viñamos. Casi, casi foi así, pero en realidad a fisura palatina ten importancia, sí, moitísima. El gran problema, el mayor problema que tiene la fisura palatina es el tema de alimentación. Al no estar cerrados los conductos, el niño puede devolver. É un problema de falar, De pronunciación. La alimentación se soluciona fácilmente con cirugía. El tema del habla a base de trabajar, moverse y después con técnicos especializados. Uno de los centros muy buenos es el materno infantil de La Coruña, donde a Ana la han operado con 18 meses y puede llevar a ser dos o tres operaciones, depende de la fisonomía de la persona y de la evolución de la persona. Y no se sabe el motivo por qué. En principio, en nuestra familia no hemos tenido ningún tipo de problema. Non é o peor problema para ela en realidad. Los oídos, al estar comunicado con la garganta y con la nariz, la comida y los líquidos, las mucosidades, se van a acumularse en el oído mismo. El problema es que no oyen con la naturalidad que oye un niño normal y corriente. Nosotros nos dimos cuenta de que Ana no oía bien porque con la edad de un niño normal, tú lo que primero intentas es decir que diga papá y mamá. Monse peleaba por decir mamá, la primera palabra, y yo peleaba por decir papá. Te miraba, se te quedaba mirando, pero no te hacía como si hubiera. Nosotros nos dimos cuenta de que verdaderamente Ana empezó a oír después de la primera operación. Se empezó Monse a hacer un café y el café, cuando se empezó a salir el café, Ana empezó a llorar. Y después hubo un ruido de platos y Ana se excitaba. Nos dimos cuenta de que Ana de verdad escuchaba y que podía evolucionar bien. Sí, la primera palabra fue papá, ¿eh? Siempre gano yo. Eu recordo unha vez que era moi pequena, eu non sei se tiña 3 anos ou subíamos por esas escaleiras e de repente vexolle aquí, xunto dun oído, unha cousa roja. Dixen eu, oh. Hay unas operaciones con unos tubitos transtimpánicos que se llaman, creo que es la palabra justa. Ana, espera, espera, espera. E nisto collo e digolle ao pai: "Oye, pero isto que é?" Y son unos tubitos que lo que hacen es que se opera el oído, queda comunicado el oído externo con la parte interior de la cavidad, los líquidos suelen salirse o por un lado o por otro, con lo que mejora muchísimo más la audición del niño fisurado. E dice: "Ah, que se le cae el tubo", decía Juan. "Pero que tubo?" "El tubo del oído." Tuvo unos temporales que se duraron 7 meses y después ahora tiene con segunda operación unos permanentes. Pois se le tenía infección e debido con a infección, bumba, que lle, sabes, soltoulle todo pa fora. Un tubo, vamos, a min chamou unha atención, un tubo pequeniño, así como un misto, vamos, pero pequeniño, pequeniño, aí metido. Es muy diferente a ver a Ana con la fisura abierta que con la fisura cerrada. Ha cambiado, pues, desde su vida a la nuestra, lógicamente. Pensábamos en un principio, toda a familia deles e nosotros tamén, que serían os únicos problemas que iba a ter a nena, non? Os problemas de Ana son maiores a iso. E non todos son determinados pola fisura. É un conjunto, non?, de cousas, evidentemente. Se escoitamos a un bebé chorar, tomámolo como algo normal, algo que fan todos os nenos, e non lle achacamos o choro a nada en particular. Collémolo no colo para que se calme, e xa está. Pero cando sabes que a túa irmá pequena está chorando de fame e daste conta de que non hai maneira de alimentala, o que sintes nese momento é diferente. Fórmase un nó na boca do estómago que che impide respirar. Pídeslle que se tranquilice porque cada bagua é como un puñal que se crava no corazón. Pero a pequena non entende. Ela solo quere comer. Lo que es el músculo este está acortado, es decir, no está desarrollado perfectamente, está muy tensionado, muy apretado, y lo que hay que hacer es trabajarlo a base de masajes y a base de una fisioterapia para ir estirándolo para que la niña pueda hacer el movimiento de giro de cabeza de un lado a otro. El trabajo con Ana, horrible, horroroso. El fisioterapeuta trabajó muy bien porque daba unos masajes suaves, pero Monse y yo fuimos los trabajadores de dolor, de daño. Llegaba un momento en que nosotros hacíamos tan bien las cosas que a Ana le torcíamos la cabeza, es decir, conseguíamos, torciéndole la cara, ponérsela en el otro lado. Ana gritaba que se oían los gritos en todo el barrio. El trabajo de Monse era aguantarle el cuerpo y yo girándole la cabeza. Pues tú imagínate a un bebé de 8 o 9 meses y tirar el músculo hasta que estuviera lo más fuerte. Poco a poco, nosotros, más los profesionales de fisioterapia, conseguimos que el músculo se estirara. E o fisioterapeuta sí tiña esa atención, pero era 3 días á semana, no?, que íbamos, o sea, 3 días, 20, sesións de 20 minutos. El decía: "Si podedes traballar na casa todos os días 10 minutos, esto, pois fenomenal". Entonces, claro, Pois volvemos ao mismo. Ah, por supuesto. Aunque, bueno, correctamente no sé si lo hará bien, pero no le hace falta nada. No volví a hacerle falta masajes, pero fue a base de machacar y de destrozar a Ana. E despois había tamén que deitala do lado contrario. É dicir, non podía dormir girada do lado que tiña o músculo atrofiado, no, porque claro, senón cada vez giraba máis. Entonces había que forrarlle a cuna polo lado para que girara, estuvera sempre encima do outro lado, o cual non lle resultaba nada cómodo a ela. Ana era horrorosa, nada más que nos veía que la bañábamos y que en ese momento de bañarle le íbamos a tocar la cabeza, Ana te lloraba porque tú imagínate estirar un músculo de estar así a ponerlo así. A plagiocefalia, que en este caso un problema que ten Ana, a raíz de detectarlla, víamos que a cara, pois, ela lle cambiaba, no? É dicir, o que é o cráneo, en realidad, defórmase, o sea, non crece igual, entonces vai cambiando a fisonomía incluso, bueno, pues da cara, das orellas, dos ollos. Donde lo notas mucho, mucho, mucho un niño con problemas esos, eso es un espejo. Tú, si le miras de frente a Ana, pues no lo notas mucho, pero si le miras a través de un espejo, sí se ve que la cara no está exactamente simétrica. Entonces eso ten un requerimento que hai que ou operala, o sea, hai que corrixilo, non, de alguna forma. Unha das ideas era ou poñerlle un casco ortopédico ou facer unha operación. Preferimos no tocar nada del cráneo, ni el cirujano tampoco. Entonces primeiro empezaron cun casco ortopédico. Que ocurre? Si eso non podía ser, había que ir ao quirófano. Houbo que pasar por un proceso de facerlle o molde, de colocarlle ese casco, íbaselle modificando de cada pouco e cambiando, e foi como se lle foi corregindo. Pero de todas formas no está corregida perfectamente, no tiene una cabeza redonda, no está muy ajustado en el cuerpo, pero ¿de dónde sale eso? Pues no lo saben ni ellos. ¿Se va curando? No se cura de todo nunca, No. pero se va mejorando. Pues mira, el casco fue una de las cosas horrorosas que pasó a Ana, que pasamos nosotros, pero que le ayudó a Ana a poner la carita mucho mejor. Pues ya ves cómo está Ana. Ana está ya mucho más redondita. Y cómo la vimos A como estaba, podemos decir que simétrica. Sí, que es un Pero que simétricos non somos naide. No. Pero bueno, si eso lle prohibía que o cerebro evolucionara, o sea, medrara como tiña que medrar, había que operala, nin casco nin outra nin nada. cousa. Pero non era a situación dela, non? Ana sufría muchísimo, el dolor debe ser horroroso. Pero claro, los padres nos daba mucha vergüenza a llevar un niño con un casco ortopédico súper horroroso, parece una cosa feísima, ir por la calle con ella. Nosotros no, desde el primer momento es nuestra hija y a nosotros nos importaba un bledo lo que mirara la gente se quedaba mirando y no nos preocupaba. Íbamos a cualquier sitio y la niña llevaba el casco. Cafeterías. Teníamos una fiesta y la niña llevaba el casco. Íbamos a un cumple, o sea, sempre co casco. Pero claro, el médico nos decía: "Tenlo 24 horas". Y Mons intentaba hacer 24 horas. O que decía en este caso o cirujano que a levaba era que se eu che digo que lle poñas 4 horas, vas poñer dúas. Entonces, 24 horas, ah, pues a sus órdenes, mi comandante, 24 horas. Entonces, el bueno era yo porque yo se lo quitaba un poquito para que estuviera menos tiempo, sufriera menos Ana y Monse era la que apretaba. Entonces fue cuando me dijo el médico: "Ven aquí, Monse que se lo ponga". La mala. Y que sea la mala. Y tú que seas el bueno, porque la niña va a decir: "Ah, mi papá es el bueno, que me quita el casco. Y mi madre va a ser la mala". Entonces tú siempre ser el bueno y que mamá sea la mala. Yo creo que supongo que todos los padres y las madres, las familias son así. Hay uno que es más permisivo y otro que no lo es, non o sei. Bueno, a historia é que a mí meu médico díxome: "24 horas o casco". Como? Pa dormir tamén? Sí. A primeira noite chegamos e efectivamente pasei máis noite colocando o casco do que dormemos tanto ela como eu. Eu ao día seguinte decidín que de noite que non lle poñía, non? Pero sí que o levaba moi apretado o levaba, porque cando sacábamos o casco ela iba por aquí toda marcada, non? A primeira revisión, que foi a semana, unha cousa así, o da ortopedia, que era pues, un médico, a verdad que extraordinario, non? Cando chegamos, dixo: "Joa", dixo, "pues muy bien" y tal. Dixo: "Mire, es que yo esto, no sé cómo". Dixo: "Mire, señora, yo no sé lo que hace usted. Si lo pone mucho tiempo flojo o si lo pone poco tiempo apretado, pero usted no se preocupe, lo está haciendo bien". Eso sí, es verdad, ella en cuanto descubrió que metía el dedo, pues ibas con la silla de paseo y el casco quedaba allí y tú ibas allá. Lo que sí que tenemos muy claro es que los médicos nunca nos llamaron la atención por no hacer bien las cosas que nos mandaban ellos. Cando Ana comezou o colexio, todas as mañás estaban bañadas polas súas bágoas. Dáballe moito medo ir só no autobús e agardar na fila para subir á clase. Lémbrome que ao principio eu ía con ela no bus, nos asentos de diante, para que non chorara, para que se sentira protexida. Porque realmente ese sempre foi o meu principal obxectivo: que a miña irmá non sentise medo, que a xente a tratase como unha nena máis. Pero a medida que fun crecendo, comprendín que iso nesta sociedade é algo imposible. Cando empezou a vir a idea ou a chegarse a escolarización de Ana, pois empezamos a ver que tiñamos diante pois un reto, non? Un reto como escola. La primera información que yo tengo de Ana la recibo de Andrea. Comentaba que lloraba mucho, que sus padres tenían que ir seguido al médico con ella. Se notaba que Andrea sabía lo que estaba pasando en casa. Eu a Ana xa a conocía antes de ser alumna miña, porque eu era profesora da súa irmá, de Andrea. Entón, bueno, cando comezou na escola, pois se integrou nunha aula con as súas características, nunha aula moi numerosa. Non queríamos facer de Ana tampouco unha nena que marcase un cambio no que era a dinámica da escola, non? Y bueno, en el momento que realizan la preinscripción, los padres ya nos dan información de lo que hay y el departamento de orientación se pone en marcha. Empiezan a llegar los informes médicos. No hay mejor información que la que puedes ver por muchos informes que tengas. Ana es una niña que no habla, Ana es una niña que tiene problemas de movilidad, que no controla esfínteres. Y ahí empieza la labor de las profesoras de infantil, que es fundamental. Entón, penso que parte do éxito que tivemos a nivel escolar e o avance que tivo Ana nos seus primeiros pasos dentro da escolarización reglada, pois foi precisamente iso, o non facer de a integración de Ana algo moi específico ou que tivera un tratamento moi especializado, senón realmente unha cousa moito máis natural. Ana chegaba e a escola iba optando ou adaptando os cambios que precisaba Ana, non crear un ambiente, un espacio específico para ela, non? Eu son o mestre especialista en audición e linguaxe. En mi trabajo como profesora de pedagogía terapéutica tiene que ir empezando pouco a pouco. Pois eu traballaba como monitora deportiva aquí no cole. Máis que un conductor, teño que ser un mediador da aprendizaxe, da adquisición de coñecementos de Anita. Entonces mi trabajo consiste en, bueno, en aparecer por el aula de infantil, hacerme un poco conocida a ella, observarla y también en el patio de recreo. Mi contacto con la profesora de infantil es fundamental, entonces, bueno, intercambiamos información, esa información yo la paso al departamento y en el departamento vamos comentando cómo va siendo esa evolución de Ana. En el último año de infantil mi presencia en el aula se hace mayor, porque, bueno, ya prevemos que Ana va a tener que empezar a trabajar fuera del aula y necesito un contacto mayor con ella y no ser una persona extraña para ella. Tiña moitas dificultades, todavía costáballe, falamos máis menos 6 anos, todavía costáballe caminar sen tropezar, entón comecei a traballar con ela pues, traballo motriz, destrezas. Me paso más tiempo por el aula de infantil y Ana y yo ya nos conocemos lo suficiente como para que cuando pasa a primaria ya necesitamos trabajar con ella fuera del aula. Empezamos con sesiones muy cortas, de muy poquito tiempo, y esa es la dinámica hasta el día de hoy. Ana trabaja fuera del aula conmigo y en el aula con los tutores que le van tocando. É moi importante, xa que nos pasa moito tempo na escola, que os educadores teñamos datos. Leo todos os informes, pero en ningún momento leo de Ana que non ten o veo do padal. Claro, eso é un órgano vital para a fala. O sea, que xa non era o problema do paladar, sino eran o paladar, os oídos, o famoso casco, que aquilo, poñer aquilo na cabeza, por Dios, era, vamos. Os problemas fundamentales de Ana é precisamente na produción de linguaxe espontánea. Cando eu empecé a traballar con Ana, ela comunicábase con holofrases, e estos son palabras con sentido de frase. Ela era entrar por esta porta e facíame así. Eso significaba que quería chocolate. Cando un neno ten dificultades tanto a nivel de linguaxe como a nivel de fala, é moi importante priorizar a linguaxe. Quer dicir, explicábase da maneira que ela podía, que eu a entendía, non? Pero había moitísima xente que non a entendía, que lle costaba un montón entendela. En cuanto Ana comenzó a hablar, todos nos planteábamos cómo sería la lectoescritura para trabajarla con ella. Nuestro gran reto empezó ahí, en trabajar con ella y, bueno, conseguimos que Ana tuviese un aprendizaje bastante llevadero. Ana lee, Ana escribe, pero no tiene una escritura espontánea. En cuanto al cálculo, yo creo que fue un aprendizaje mucho más lento que la lectoescritura. Así como la lectoescritura, bueno, pues subió mucho de repente y fueron unos aprendizajes bastante rápidos, en el cálculo le está costando mucho más. Y su punto débil yo creo que es el razonamiento matemático. Tenía muchos problemas también de orientación espacial, de orientación temporal, y todo eso se va, bueno, poco a poco mejorando. Ela comenzou comigo en psicomotricidade, a súa reacción foi lenta, pero foi evolucionando moi progresivamente, moi lentamente e acadando os obxectivos que eu quería para cada curso. Ela necesitaba actividades de movimento. Yo creo que una vez la vi contigo en clase de baile o pandereta. Va contigo a baile. ¿Y qué tal se porta? Uy, uy, ¿no se porta bien? Un poco. Un poco. ¿Y qué tal baila? Bien. Bien, sí? Pódese dicir que lle gusta, pero máis que o baile, gústalle a música. E ademais, sorprendentemente, ten moito sentido, moito oído. Tamén apuntouse a patinaxe, un gran problema, según a súa nai, en patinaxe. É máis, recordo a primeira vez que dixo: "Paula, eu deixo aquí os patines, deixo aquí a nena, e fai o que poidas", é dicir, se a nena non patina, que aplauda. Pero eu que quero que estea aquí co resto dos nenos e tal. Entón, esa conversación trasladeina ao terreno persoal. Vale, eu dixen: "Esta nena ten que patinar, e que vai patinar. E que se patina outro, ela ten que patinar". Entre a miña insistencia e como é Ana, que Ana o fai si o sí, o fará de unha maneira ou de outra, pero vai facer, pois logramos que patinase, que é increíble, patina como un neno calquera. Es tu amiga Ana? Sí. ¿Y qué haces con ella? Pues me divierto con ella, juego, me río, lo paso bien. ¿Sí? ¿Y cuando jugáis, ella quiere ganar o le da igual? Quiere ganar. Quiere ganar siempre, ¿verdad? ¿A que sí? Pero no se enfada si no gana, ¿verdad? No. Le da igual, ¿verdad? Ana, cuando salía al parque, tenía mucho miedo a todo, entonces no subía ni al tobogán ni al columpio, se pasaba, bueno, el rato mirando lo que hacían los demás, ¿no? Y nuestra intención era que poco a poco que fuera aprendiendo a disfrutar de esos juegos, ¿no? Y bueno, consiguieron que subiera al tobogán con mucho miedo y con mucho cuidado y al final se iba tirando por él. Bueno, pues un día de esos que estaba aprendiendo, se desliza por el tobogán y se lastima. Entonces la profesora que estaba de guardia llamó a casa, ¿no? Y le dijo a la madre, a Monse, de que Ana se había lastimado en el tobogán. La anécdota es más de la madre que de Ana, ¿no? Porque la respuesta de Monse fue: Por fin mi hija es como los demás", ¿no? Todos los niños acaban lastimando y, bueno, su hija, pues como los demás, aprendía a tirarse por el tobogán y por fin se había lastimado igual que el resto, ¿no? Donde más nos sorprende a Ana a todos es en su adaptación al medio, al entorno y a las personas. Yo creo que ahí nos dejó a todos muy, muy sorprendidos. Ana é unha nena moi repetitiva, enormemente repetitiva, cansina ás veces. Todos os días preguntaba: "Juanra, quedaste comer no comedor?" "Sí." "Juanra, quedaste comer no comedor?" Fago ás veces terapia de choque, non? Con esta rixidez. Sempre a vacilaba, non? E sempre lle decía: No, hoxe non me quedo a comer." El despois me quedaba, ou ao revés, non? Un día, cando me preguntou se me quedaba a comer no comedor, dixen que non, pero que iba a comer á súa casa. E ela tivo unha reacción con llantos desmesurados, non? Ela contaba con que ese día ela iba a comer á súa casa porque era venres, non lle tocaba comer ao comedor, e eu tiña que quedar comer no comedor. Cando lle dixen eu que iba a comer á súa casa, desmontouse ese esquema, ese patrón, para ela foi un trauma. Bueno, montou en cólera e tal, despois tranquilizouse, non? Que é broma e tal, e reconduciuse a situación, ¿no? Le costaba muchísimo, bueno, salirse de los esquemas de la rutina diaria, ¿no? Cada vez que había un acontecimiento fuera de lo normal, bueno, pues lo de Ana eran llantos. Hai momentos nos que parece que ten unha evolución rapidísima, outros momentos en que parece que se queda. En un principio, unha vez que íbamos conocendo, digamos, todas as deficiencias que tiña elas, tanto físicas, máis tarde nos enteramos que incluso psíquicas, pois en ningún momento pensábamos que iba a chegar a estar en este estado que está ahora mismo. Ahora estamos moi contentos, hai que aproveitar o momento. Que Ana pasounas tamén, vamos. Era terrible. A pobre. Pero Jole. Non sabemos hasta onde pode chegar, pero sí hai que ir paso a paso. Eu penso que nunca vai ter unha evolución total como un neno que non tuera esos problemas, non? Pero pensando os problemas que tuvo, ahora ves e dices, madre mía, a evolución que tuvo, non? Dices, increíble, casi foi un milagro a partir deso. Chegar hasta donde dé. Ahora eu a Ana vexo como unha nena feliz, como unha nena máis que disfruta da vida como calquer neno da súa edad e con unha mobilidade non ao 100% como unha nena da súa edad, pero sí para disfrutar da vida como calquer neno. Con lo cual me alegro un montón. A día de hoy Ana sale a las actividades extraescolares, sean, bueno, fuera de su aula, fuera del centro, y no tiene problema ninguno. Cando imos pola rúa e nos cruzamos con alguén discapacitado, a nosa mirada fíxase nel. Chámanos a atención e non o entendemos como algo natural. No caso de Ana, todo vai ben ata que alguén a escoita falar e pregunta a idade que ten. "12 anos, como dis?" Esa é sempre a resposta que recibimos. A xente non o comprende e moitas veces quédanse mirando para a nena como se fora un extraterrestre. Neses momentos gustaríame explicarlles a situación para que non pensen cousas raras. Pero a verdade, as persoas non deberíamos pensar cousas. Simplemente deberíamos querer entender que é unha máis, con problemas, como todo o mundo. Todos os nenos son diferentes, son especiais, pero sobre todo son o que escoitan ser. Marcos, tú de que conoces a Ana? Del colegio. Va contigo en clase? No, es creo que dos cursos más pequeña. Ana está actualmente cursando cuarto de primaria, cando, por idade cronolóxica, corresponderíalle estar en sexto de primaria. Como medida ordinaria, non pode repetir ningún curso máis na etapa de primaria, e como medida extraordinaria, en sexto de primaria, si podería flexibilizar de novo e perder un ano máis, co que xa esgotaría todas as medidas tanto ordinarias como extraordinarias. Pero Ana, ¿cuántos años tiene? Pues no sé. Creo. ¿Y tú? Yo tengo 11. Creo que Ana también tiene 11. A edade biolóxica de Ana son 11 anos, pero en realidade ela representa pois como se tuvera 6, non? ¿Crees que tiene 11 años realmente? ¿O crees que tiene menos? Yo creo que tiene menos. ¿Sí? Eso a que foi debido? Bueno, pois eso parece ser que debido a masa blanca que temos que rodea o que é o cerebro, pois tiña máis cantidade da que lle correspondía, non? Quizás no sea solamente la masa, sino que es el conjunto de las cosas. Ao principio determinabanlle un síndrome, o síndrome de Saethre-Chotzen. Unha palabra horrorosa xa, que non é verdad, non, non o ten, está descartado por completo. El doctor Iris, que es el doctor que les lleva en Santiago, dijo: "Mira, Juan, déjate de etiquetar nombres porque esos son los cursos y son los tíos que se quieren ser muy listos, muy espabilados y hacer un librito. Es Ana es Ana, tiene estos problemas, que el conjunto de problemas, uno le pone un nombre, yo no le pongo nombre. Ana, tenemos que ver las evoluciones. Ana es así e hai que intentar que Ana mejore. Punto pelota." Eu non sei se vai a recuperar por completo esos anos. Eu creo que non. Creo que vai si a evolucionar máis, pero non creo que vaya a estar equiparada a edad biológica coa cronológica. Non sei, igual nos sorprende porque isto vai evolucionando, ela ten moitas axudas, en realidade, non todas as que debería, pero bueno, non sei o que vai ocurrir no cambio, ela vai ter que ter un cambio, evidentemente, non? O sea, vai a pasar ese proceso de adolescencia, porque o ten que ter, pero non sei. Pero sempre será una niña especial, siempre se va a notar, porque nos pasa continuamente. Sí, Estamos en un sitio y dice: "Ay, qué niña más simpática" y tal. Y dice: "Ay, ¿cuántos años tiene?" "11". "¿Cómo?" La gente se queda con una cara de cuerno cuando le dices que tiene 11 años. Cando ela evolucione o corpo e a mente non, aí onde se vai a ver perfectamente esa diferencia. Por tanto, a mí me importa tres pepinos, nunha palabra, que sepa matemáticas, porque eso lle vai a ser dificilísimo e non as vai a chegar a aprender seguramente que nunca, pero si ten que aprender que na vida hai determinados límites, determinadas cousas, sabendo que ali non pode, e ali sí. Que tes 11 anos. Sí. Mira, no me digas que tes 11 anos. Oh, mamá. Sí, abuela. Sí, seguro. Claro que sí, que ten 11 anos, verdad? Dice que no. Tengo que Digo ela, pero non lle fagas caso. Mi niña tiene 11 años. ¿Eh? Ay, Dios mío. Quizá un dos momentos máis impactantes, máis afectivamente que me marcaron máis no que foi a escolarización con Ana, no? Que foi a súa primeira convulsión. Cando se descubriu a epilepsia, madre mía, non? O primer día un desastre, pero en realidad eu penso que a epilepsia quedou un segundo plano, non? Ali estaba nun caixón sempre o tubiño con a medicación, sabíamos pola familia que podía convulsionar Ana, non? Pero ás veces hasta te esquecías, non?, de que estaba ali. Ana iba avanzando, Ana conseguía por fin subir as escaleiras para ir a clase de música, Ana conseguía por fin controlar esfínteres, Ana empezaba a falar e a decir palabras que antes non podía, Ana empezaba a estar cada vez máis integrada dentro dos grupos ou no patio a relacionarse con máis soltura con o resto das compañeras e compañeiros. Entón aquel tubiño parecía como que se iba esquecendo, non? Que estaba ali por si acaso, pero un día sucedeu que Ana convulsionou. Foi unha situación moi difícil porque deu unha convulsión dentro do grupo, estaban todos os seus compañeiros. Bueno, aquel día foi para min un día inesquecible porque, bueno, lle metimos a medicación como nos indicara a familia, pero Ana non reaccionaba. Situación de nerviosismo, os compañeiros histéricos. Ana estaba inconsciente e eu recordo como as compañeiras, non, me arrouparon en aquel momento. A cuidadora que estaba naquel momento na aula, pois lle dixen que quitara os compañeiros da clase para que os levara para o patio. E eu puiden dedicarme a Ana todo o tempo, elas se fixeron cargo da miña aula, pero eu recordo a miña imaxen despois de chamar a ambulancia, de ter chamado a familia, aqueles foron os minutos larguísimos, porque Ana estaba como inconsciente nos meus brazos e eu polo pasillo con ela esperando aquela axuda que non daba chegado, non? Porque había unha falta de coordinación, había que decilo, entre os servicios de urxencia de aquí e os servicios hospitalarios. Pero antes de que chegara a ambulancia xa chegou o pai, que o chamáramos tamén. Non daba chegado a ambulancia e Ana eu veía que non reaccionaba, non? E foron uns minutos moi longos, e eu veía que eu sentía que Ana morría. Foi unha situación difícil. Para min, unha experiencia bastante traumática, aínda que non era a primeira vez que lle daba un ataque epiléptico a algún dos meus alumnos, si é algo inesquecible. Ese día comprendín quen era Monse, a forza que tiña Monse, a nai de Ana, non? Era bastante valente ver como unha vida frágil, unha vida con problemas, de aquela Ana con 3 aniños nada máis, pois non la deixaba así con esa xenerosidade durante 5 horas ao día, non la deixaba para nós, para que nos a protexéramos, a cuidáramos. Iso significaba, penso, un sacrificio moi grande para Monse, porque era a súa nena. Porque facía falta moita forza interior para saber que solo con esa xenerosidade e ese desprendimento podía facer que a súa filla medrara. E entón, eso eu aprendí a valorar o día que convulsionou. E foi unha experiencia impresionante, non? Unha experiencia moi forte para min, pero á vez de un aprendizaxe moi intenso. Eu entendo que Ana é sobre todo a forza de Monse, a forza e as ganas de sacar adiante a Ana e que Ana viva. O que transmitiu foi sempre moitísima confianza e logo por parte de Juan un eterno agradecemento. Cando realmente nós como profesionais tamén lle lo tiñamos que ter agradecido por facilitarnos esta experiencia. E o que está con ela ten que saber que ten, o sea, que é epiléptica. Explicarlle o que non ten que facer. Como a súa nai preocupouse de informarnos a todos os educadores dos problemas que tiña Ana e da solución, é dicir, do protocolo de actuación ante unha situación así, pois foi máis o susto que realmente o que pasou a pequena. Foi un ataque epiléptico como moitos outros ataques que lle deron. É unha cousa que está aí, que ten un tratamento e que sabes o que é, nada máis, pero. Perdona, Monse, y que dijo el médico que nos adaptaríamos, los médicos. Nosotros pensamos que nos dicen estas cosas y sí nos Sí, que vamos te adaptando. adaptas, claro Y que casi te la epilepsia le damos menos importancia Desde logo eu sí. que el futuro de Ana o que el concepto intelectual de Ana. Ana é un pouco o termómetro que sirve para medir si unha escola está preparada ou non para adaptarse, para acoller ao alumnado que o precisa. Bríndache esa oportunidade de ver hasta que punto, pois, eres unha escola de calidade, si das o nivel profesional que precisa o teu alumnado, non? E Ana foi esa oportunidade. A ver, Ana es una niña muy especial, pero como Ana hubo y hay un montón de niños y de niñas en el centro. Empezamos por ter algún alumnado desas características e despois houben por recomendacións de veciños, por recomendacións de organizacións que atenden a este tipo de rapaces, por recomendacións de médicos, pois pouco a pouco foron chegando outros rapaces que teñen necesidades educativas especiais e que non son orixinalmente do Concello de Valdoviño. Lo que pasa es que cada uno tiene su ritmo de aprendizaje, tiene su familia, tiene sus dificultades, entonces cada caso es completamente distinto. E despois, bueno, ten dificultades, o sea, necesitan moito máis apoio, non dos profesionales, senón de moito máis arriba. Non contamos coa axuda necesaria para atender a todo este tipo de alumnado que temos. Ana necesitaría moito máis tempo de logopedia na escola, pero se non lles poñen persoal, non a pode ter. A día de hoxe, contamos con 30 alumnos con necesidades educativas especiais serias, é dicir, máis do doble do que había cando se incorporou Ana ao centro. Ao contrario, están recortando moitísimo, non? A estos rapaces vai resultar, pois, bastante dificultoso. Duplicouse o número de alumnado con necesidades educativas específicas e só se incrementou en un o profesorado específico para atender a este alumnado. O colexio, este colexio, o CPI de Valdoviño, conta e contaba xa tamén de aquela con unha dirección que sempre permitía que os equipos pedagóxicos e mesmo ti como persona profesional e como persona ti tiveras sempre a posibilidade de millorar e de avanzar profesionalmente, non? E de crear todas esas condicións que favorezan e que favoreceron neste caso que Ana tivera unha boa integración na escola, non? Cando no curso 2004-2005, é dicir, un curso despois de que Ana se incorporara ao centro, empezamos a meternos no proxecto de convertirnos nun centro que puidera estar certificado por unha entidade como pode ser a AENOR. E un dos primeiros traballos que tuvemos que facer foi decidir cal iba a ser o cometido deste centro. É importante ter un cometido e estar todos convencidos de que é o que queremos facer no noso centro. Reunímonos, pois, a maior parte do claustro, ademais lembro que fora un venres de antroido pola tarde, facía un frío terrible. Cada quen empezou a poñer nun posit, en plan chuvia de ideas, pois o que creía que debería de ser o cometido do centro. Logo, pois o típico, empezamos a xuntar as ideas que eran similares, a facer frases, e houbo varios que coincidimos en que unha das cousas que queríamos conseguir é ser felices. Iso foi o que máis debate creou de todo, porque decíamos: "Pero como vamos poñer no cometido ser felices? Iso non está nas nosas mans". Pero despois de moito debate, ao final apareceu e, bueno, tedes aí na escaleira o cometido do centro e unha das cousas que pretendemos é ser felices, nós e os nosos alumnos. E creo que Ana é un bo exemplo diso. Para min, a miña irmá é como dicilo todo. É o meu anxo da garda, a persoa que me ensinou a ver o mundo desde outro punto de vista, a apreciar as cousas máis sinxelas da vida, a ser respetuosa e tolerante. En certo modo, se son o que son, é grazas a ela. Ana devólveme o sorriso cando o perdo. Transmíteme a súa ledicia e a súa felicidade. Se ela está ben, eu estou ben. Fai 12 anos, Ana rouboume a metade do meu corazón, e esa é a parte que lle corresponde. Cando estamos separadas, fáltame media vida. Ana é o agasallo máis grande que me puideron facer os meus pais. Andrea, Andreiña sempre, moi ben. Andrea sempre foi ben, non? Andrea Andrea nunca tuvo, gracias a Dios, problemas, sempre foi unha nena Bonita. Sí, moi ben. Sí. E bonita. Que bonita, verdad? Tu hermanita. La enfermedad de Ana le complicó la vida a Andrea, pero bueno, Andrea siempre fue muy madura. Andrea con 10 meses andaba, con un año hablaba perfectamente. Por eso es un choque tan grande entre Ana y Andrea. Andrea no dijo nunca ni pa, pi, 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 pa, pi, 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 pi. Andrea, papá, mamá, yo voy a tomar un café, yo voy a. Era Andrea, era una niña mayor. La enfermedad de su hermana la hizo madurar antes de tiempo. O que sí está claro é que o sea, que a marcou e a vai a marcar. Ela misma se marca. Creo que é unha rapaza que sabe moi ben tamén onde está, que lle afecta. Acepto, pero dentro lle doe, claro, lóxicamente. Eu penso que sempre vai estar aí, no? E penso que sí, que Andreíña que vai que Se lle mira fai falta dela, eh? Algunha cousa, Andrea a é de proteger, vai. Ay, Andrea es muy Si é que lle mujer faga y caso, hace si é que la lle faga comida y baja la comida y ay, mi madre. Sí. Se é que lle faga falta, Andrea vai a protegela ben. Eu sempre digo: "Hazle caso a Andrea, obedece a Andrea". ¿Verdad? ¿Verdad que te lo digo? Y tú lo obedeces. Claro que sí, que lo obedece a Andrea. Enténdea perfectamente e controla perfectamente. Que vai hipotecar a súa vida por Ana? No. No, porque non é a idea deso, pero sí vai estar, aunque este na distancia, pendiente de. Andrea tiene un ojo puesto en Ana. Ojito, porque a Andrea parece que está en su mundo con las amigas y con todo eso, pero a Andrea no le gusta que le toquen a la hermana, que se metan con la hermana, que le empujen a la hermana. Andrea en ese aspecto no es muy expresiva, pero está ojo avizor. Houbo un momento en algunha ocasión que chegou que lle tuven que dicirlle: "Mira, non eres a mai, eres a irmá". Porque a nena tamén ten que aprender a que se ten que mover. A lastimarse. Sí, aí, uf, madre mía, era un proteccionismo quizá exagerado por parte dela, eh? Eu non digo que non fixera ben en protexer a irmá, no, pero había momentos nos que non pode ser, no? Para eso es su hermana mayor. Si non, creo eu que non ha de haber problemas con eses detalles. Se a Andrea ou se a lle fai falta algunha cousa, a Andrea estará aí. ¿Qué habla, abuelo? ¿Qué habla? Eh? Eu non oio jota. Fala ya alto, que eu. Nada, nada. O futuro de Ana non é fácil de determinar de momento porque non sabemos como vai evolucionar. El futuro lo veo muy incierto, sobre todo porque esta sociedad, si tiene dificultades la gente que no tiene ningún tipo de problema y que intelectualmente tienen carreras y que un ingeniero esté trabajando repartiendo prensa, pues ¿qué futuro tendrán? Complicado. Vexo bastante complicado. Vai a ser complicado porque cando ela acabe o seu período de escolarización, por exemplo, as administracións públicas non teñen nada, nada, nin poñen nada para que estos rapaces se poidan dirigir a algún sitio, ¿no? No va a ser una niña a lo mejor que llega a un bachillerato ni va a hacer estudios superiores, pero sí podría tener una formación profesional que de momento no hay centros especializados. Non hai institucións preparadas para este tipo de personas. Ana no es una niña para ir a un colegio de niños con problemas, como son de síndrome de Down o niños con esquizofrenias. Ana tiene una enfermedad distinta. Nunca se sabe. Ana é moi sorprendente. O mellor nun destes picos pois chega, pero ti date conta que estamos falando dun nivel curricular de referencia de primeiro de primaria cando ela está no nivel de cuarto. Si hubiera unos centros donde esos tipos de niños que no tienen un grado muy fuerte, sino que tuvieran un grado que alguien les ayudara a formación, no sé, cuidado de mayores, cuidado de bebés, trabajos sencillos, que le ayudaran a defenderse en la vida, podría ser. Pero en esta sociedad las inversiones que hay en este tipo de niños es muy, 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 muy pequeña. Despois movémonos nun mundo, nunha sociedade, na que a sociedade non está preparada nin respeta todavía as persoas con dificultades. O sea, todavía se creen que é un mundo que está aí e que, bueno, que xa lles buscarán a vida, non? Non é fácil, poñen trabas, as persoas poñemos trabas, non? E as persoas con dificultades poñenlles moitas máis trabas, claro. Eu espero que a xente evolucione, que a sociedade evolucione e que sean capaces de que, bueno, hai un anuncio que é moi significativo desde o meu punto de vista, no? Que di que sorprender todo ao principio. Efectivamente, ti sorprende, todos nos sorprendemos nun momento determinado cando ves unha persona con unha dificultad, chama a atención, miras, pero despois tes que continuar, é dicir, non podes estar todo o día poñéndolle esa traba aí, non? E bueno, eu penso que por aí van a ir un pouco os tiros, non? Solución, familia y amigos. En principio es lo que Ana va a estar muy arropada, porque sí que tiene mucha suerte, que tiene una muy buena familia y sobre todo muy buenos amigos y de momento los mejores profesores de la zona de Galicia, que pienso que están en Valdoviño. Pero non pensamos en iso siquiera, eu polo menos, eh? Non penso si vai a ser ben ou vai ser mal, pensamos en que siga ben, pero non pensamos en eses detalles. Sí, bueno, sí, que non anduvera, que non falara, que bueno, non eso sí, pero todas esas cousas. Entonces, non Porque podía ser, entiendes? Pero no, ella era inteligente, era. ¿Cómo te la imaginas? Fijaros que yo me la imagino cuidando a bebés, ¿eh? En una guarde. ¿Qué os parece? ¿A ti le gustan los niños a Ana? Sí. Claro, ¿a ti te gustan los niños? Claro que sí, yo creo que también le encantan los niños. Aí xa hai un problema. Como será tu futuro? Que non se sabe. Eh? Moi pequeña. Moi pequeña. Dice, Eres ahora moi pequeña, claro. Sí, nací. Nació muy pequeña, sabes? El futuro será de más adelante. Sabe Dios. Ay, mamá, Sabe Dios como será o dile, futuro sabe dela. Dios cómo será. Esperemos que sea bueno, Ha de eh? ser ben. Ana, ás veces penso se entenderás algún día o importante que es para min. Sempre estarei orgullosa de ti. Sempre me terás o teu carón para darche todo o que precises. Es e serás a miña princesa. Pero escoita, quero contarche unha historia. Había unha vez unha princesa a que lle encantaba xogar, bailar, cantar, pero por diversos problemas non puido vivir todos os días da súa infancia como calquera outra nena da súa idade. Ata que se fixo maior. Foi entón cando o comprendeu todo, cando se deu conta do importante que fora a súa vida para tantas persoas, da súa grandeza interior, do moito que ensinara ao mundo, de todo o que levaba loitado, pero tamén de todo o que gañara. E ao entendelo, descubriu por si mesma que era especial, porque non había ninguén como a ela. A princesa sentiuse orgullosa da súa historia, da súa personalidade, do seu ser. E nun leve murmurio pronunciou o seu nome. Ninguén a escoitara, pero de súpeto, a princesa observou como as estrelas se ían apagando unha tras outra, ata que o ceo quedou completamente espido. Agardade, por que vos marchades? Preguntou a princesa ás estrelas. Porque este mundo por fin ten unha estrela pola que guiarse. Unha estrela que ilumina con máis forza que todas nós xuntas. Unha estrela que lle fai sombra incluso á máis vela. A princesa quixo saber máis e preguntou: "E de quen se trata?" O que as estrelas lle responderon: "Chámase Ana Vázquez." Vas a Pantín hoxe? Sí. É lo que hai en Pantín. Pues hai que tener cuidado porque en Pantín está el lobo. Abuela, que no. Sale el lobo. No, está por ahí. Ahí también está por ahí. Pues cuando no salió, entonces es que no sale. Y salió un raposo. El Salió raposo. el raposo. Dice, no. Ah, claro que salió el raposo. Viña Ese te parece el rabo del raposo. Viña as No será el rabo del raposo. Ese es el rabo del raposo, No. un trozo. Un trozo. No es. No, pero non é verdad que non. A abuela non está ben. A abuela non está ben. Tiene un rabo largo el raposo y gordo. ¿Eh? No. Pequeña mía, que ella es más pequeñita. E logo que vas a Pantín hoxe? A que vas? A pandereta y a comer. A pandereta e a comer. Anda ya, toma, morena. Moi ben, moi ben. Non vas Y no cantar? podré ir yo. Sí. Podré ir yo también. No. É como? No, ay, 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 a ver se hai por aí algo polos cazolos. Que senón estamos chaviados. Con quen vas? Con mi madre. Y con mi padre y con mi hermana. Ay, mi madre. Pero vades todos? Y vienen estos. A ellos van también. Ay, bueno. Y luego a mí no me podríais llevar así en un ladito. Me meto un ladito y voy. Non, arre de mon. Di que non podo andar. No puedes andar. Ando, ando, que me lleváis en el coche. Dille, iso non che é verdade, dille así. No. Non, non pode ser. Mira, Fala alto, Ana. Hoy comes aquí. Eh? Hoy comes aquí. Como aquí na casa, Y tú claro. no puedes ir a Joaquín. Claro. Teño que comer na casa. Pero eu podo ir, eh? Mira, mi abuela. A ver, o abuelo diz que pode ir. A ver. Mira, mira. Fala alto, Ana. Ala, xa estou. A ver, el abuelo puede ir ou non? Non, tampouco. Me duelen las piernas. Ah, claro. Abuela, Mira, muller, ti es peor que el demonio. Sí, é verdad que me dan as pernas, sí. As Ay, rodillas. que cativa esta. Ya está, ya está, ya está. Ya está, que ya luego sudo. Oh, Jesús, ay, Jesús. Oh, ¿qué te crees tú? A ver si no tiene educación esta niña.